Ola, boas, eu son Xisela Fernández e hoxe vouvos falar un pouquiño de como iniciarnos nesto dos hortos urbanos. Sin moito esforzo poderemos conseguir as nosas propias verduras e hortalizas na nosa propia casa. En primeiro lugar, vamos seguir un esquema, é dicir, primeiro deberemos saber onde poñer o noso horto, o espazo do que dispoñemos, como temos que planificalo, e despois os parámetros que temos que ter en conta, que sería a terra ou substrato que dispoñemos, os abonos que vamos a utilizar, que vamos a sementar, como vamos a regar e, por suposto, como todas as plantas, sempre teñen problemas de enfermedades, plagas, pero saberemos como tratalas. Todo isto cunhas nocións moi básicas para iniciarnos neste sector e ir pouquiño a pouco aprendendo curiosidades sobre a horta. Empezamos. O primeiro que temos que familiarizarnos é co tema da produción ecolóxica. Nós, se a nosa idea é facer un horto urbano, un horto na nosa casa, o que buscamos é comer frutas e verduras o máis naturais posibles. Por eso, é importante coñecer un pouco do que estamos a falar, algo que ahora mesmo é moi importante, que no noso ámbito cada vez se encontran máis nos supermercados, que son os produtos certificados de produción ecolóxica. Por que son tan bons eses produtos? Moi fácil. Primeiro, porque, como moitos estudos, identifican que os produtos ecolóxicos son un pouquiño máis saudables, teñen máis nutrientes, digamos, non? É dicir, como son producidos de forma que non levan nin pesticidas, nin químicos, etc., quere dicir que son un pouquiño, ou, bueno, bastante menos tóxicos que outros produtos convencionais. Ao fin e ao cabo, o que buscamos é que sexan máis saudables. E en que contribúe esa produción ecolóxica ao noso entorno? Moi sencillo. Por unha parte, mantén a fertilidade do solo, é dicir, búscase que haxa máis seres vivos dentro do terreo, búscase que haxa máis microorganismos, potenciar esa biodiversidade do solo. Como sabedes, unha produción ecolóxica non está basada nun solo cultivo, normalmente básase en varios cultivos, de aí o tema de que sexa unha produción de policultivo. Utilízase sobre todo, unha das cousas máis importantes, é o feito de frear a erosión. Digamos que a produción convencional, sobre todo, o que provoca é o ser moito de monocultivo, favorece a erosión do solo, porque sempre se está utilizando os mesmos componentes, os mesmos químicos, os mesmos abonos químicos, e sempre se está utilizando as mesmas variedades de plantas, e iso provoca un desgaste do solo e, ao mesmo tempo, a súa erosión, cousa que coa produción ecolóxica eso non sucede. Utiliza unhas técnicas moi particulares. Normalmente, diminúese moito o laboreo. Hai unha cuestión que todos temos na cabeza, que, por exemplo, cando facemos unha horta, pretendemos laborear moi en profundidade. Eso, ao fin e ao cabo, é malo para a nosa horta, é malo para o terreo, porque na capa superficial, onde está toda a vida, se a volteamos e aramos moi en profundidade, o que provocamos é que toda esa vida pase ao fondo e se asfixie. Ao final, estamos facendo o efecto contrario do que nos esperábamos. Sí que é verdade que hai que abonar, etc., pero é moi importante sempre facer un mínimo laboreo, que é unha das principales características do que é a produción ecolóxica. Por outro lado, sempre se aporta materia orgánica, e materia orgánica, vámoslo dicir, de forma, non é que sexa viva, pero digamos que non está basada en químicos, normalmente é unha materia orgánica ou mineral, vale? Todos os produtos que se utilizan en produción ecolóxica derivan de materia orgánica ou, por exemplo, de rochas, etc., por exemplo, rochas calcáreas,
para o tema de, por exemplo, encalar, non, o solo. De aí que sempre falemos de compostos orgánicos e minerais. Son moi importantes as rotacións de cultivos por unha cuestión básica, máis que nada para que o terreo non se canse e sempre haxa disponible nutrientes para as plantas. De toda a vida se fixoron rotacións, sobre todo en Galicia, hai outras moi básicas que xa falaremos máis adiante, é algo que os nosos avós xa facían de antaño, e por algo sería. Por outro lado, bueno, o que xa falaba do tema dos abonos orgánicos e minerais, e despois o tema de plagas e enfermedades. Aquí non se utilizan químicos, e aquí estamos falando de que na produción ecolóxica básase sobre todo nunha prevención e o coñecemento das plagas e das nosas plantas de como se encontran. É dicir, temos que anticiparnos ao que poida pasar. Normalmente nunca se utilizan produtos químicos para o tratamento desos, pero hoxe en día hai absolutamente de todo, tanto no mercado como podemos facer os nosos propios tratamentos, que xa vos explicarei máis adiante. É dicir, todo se basa nuns produtos de maior calidade, con menor toxicidade, e todo basado nuns produtos moito máis sustentables, medioambientalmente falando, e máis nutritivos para o noso corpo. Vamos a empezar falando do tema do horto. Unha vez que sabemos un pouquiño do tema da produción ecolóxica, moi importante sempre acordarnos de que a produción ecolóxica está certificada e temos que buscar sempre o selo que nos garantiza que ese produto foi controlado. E de aí podemos observar os dous selos, o da Unión Europea, que sempre vai estar presente en todos os produtos, e o do CRAEGA, que neste caso é o Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, que é o encargado de certificar os produtos que se cultivan de forma ecolóxica en Galicia. Agora sí, continuamos co tema do horto. O primeiro que temos que saber é onde vamos a poñer as nosas macetas, ou como vamos a colocar ou ubicar os nosos cultivos. É moi importante a zona, máis que nada polo tema de se hai sombra, ollo co clima, por se hai vento, se lle impacta moita auga da chuvia, ou, por exemplo, se non hai sombra e o sol é moi forte dependendo das horas do día, e despois, evidentemente, a disponibilidade de auga. Se estamos falando de un horto urbano dentro da nosa casa, terrazas, balcóns, ventanas, etc., evidentemente a auga témola disponible, pero se falamos dun horto en terreo, sei que temos que ter moi en conta a disponibilidade da auga, xa que as plantas, evidentemente, viven deso, non solamente do abono. Por tanto, é moi importante facer unha planificación previa. Primeiro temos que pensar o que queremos facer. Nunca podemos ir sin unha guía. Vale? Por tanto, cal sería a orientación ideal? Imaginémonos que temos as nosas terrazas ou os nosos terreos. Evidentemente, na cidade non podemos elexir onde podemos poñer, temos o que temos. As pautas básicas son claras, é dicir, a maior parte dos cultivos é mellor orientalos cara ao suroeste ou suroeste. É dicir, sempre evitando o norte por unha cuestión básica, porque ten menos horas de sol e menos horas de luz. Que pasa? Non sempre é posible, pero eso podémoslo solucionar facilmente, porque os cultivos normalmente hai algúns que soportan bastante ben a sombra e outros necesitan moito máis sol. Por exemplo, que cultivos necesitan moito máis sol? Pois aí temos os allos, as alcachofas, o brócolo, o cabaciño, a cebola, os amorodos. Os que ao mellor teñen menos sol, temos así unha terraza, ou por exemplo un terreo no que ao mellor hai unhas árbores e interrumpen o sol ou a mitad do día dalles a sombra, é dicir, que temos aí unha mitad e mitad, pois aí temos outros cultivos, como poden ser a escarola, os chícharos, as fabas, os porros, as berenxenas, é dicir, hai cultivos
para todo, igual que os hai para o tema de cultivos que se poñen pois, en zonas de sombra, ou que maioritariamente durante todo o día, ou case todo o día, lle dan a sombra. Pois, por exemplo, a acelga, o apio, a col, coliflor, espinaca, leituga, o rábano, son cultivos que soportan bastante ben a sombra. É dicir, por poder, podemos cultivar de todo, é dicir, non temos excusa para decir, ui, é que non podo poñer nada na miña casa porque é que non me dá o sol. Moitas plantas simplemente necesitan claridade, non sol directo. Hai nos que sí, que necesitan o sol directo ou un gran número de horas de sol, pero moitos o que necesitan é basicamente claridade. Ao mellor non son tan productivos, pero sí conseguiremos ter pois, o noso produto. Outra cousa que temos que ter en conta, vale, xa sabemos, pois agora mesmo teño esta zona na miña terraza, o balcón, aquí dalle o sol, aquí dalle a sombra, pero hai que contar co espazo, porque claro, todas estas hortícolas necesitan un soporte ou necesitan un espazo no que ubicarse, que necesiten no seu entorno. Claro, hai nas que necesitan moi pouquiño, como son as leitugas, as espinacas, as rúculas, todas estas plantas que máis ou menos consumimos de folla, basicamente, vale? Despois allos, cenorias, os amorodos tamén necesitan pouco, e as plantas aromáticas que seguro que todo o mundo ten na súa casa. Que necesitan máis espazo? Evidentemente, as coles, o cabaciño, as cabazas, os pementos, xudías. Por qué? Porque son plantas que son moito máis grandes, necesitan moito espazo para o seu cultivo e, digamos que, necesitan sobre todo tutores e amplitude porque tenden a espallarse, vale? Sobre todo, por exemplo, a cabaza ou, por exemplo, as coles, vale? Son cultivos bastante grandes, pero non imposibles de ter. En canto ao tomate e ao pemento, sí que é verdade que hoxe en día hai multitud de variedades e hai nas que son moito máis pequenas que outras. Polo tanto, aquí é unha cuestión de elexir que é o que queremos e, en función do noso espazo, elixiremos tamén unhas variedades ou outras. Hai unha cousa fácil de recordar, é que nos sabemos o que vamos cultivar e onde. Sabemos máis ou menos o espazo que ocupan esas plantas, pero tamén é importante saber onde ou en que as vamos a poñer. Se estamos falando de no terreo, o único que nos ten que preocupar é, digamos, o que chaman o marco de plantación, saber cada canto hai que poñer unha planta e con que distancia con respecto a outro rego. Pero cando estamos falando de facer un cultivo na nosa terraza, temos que pensar no que son as macetas ou no soporte onde vamos a botar o sustrato e plantar as nosas plantas ou sementalas, porque en función do seu tamaño tamén hai que ter en consideración as súas raíces, e que necesitan un espazo para a súa supervivencia, sobre todo porque precisan estar nun ambiente folgado. Unha regra fácil é que, sobre todo nas hortícolas de folla, como son as leitugas, ou a rúcula, ou a espinaca, normalmente teñen unha raíz máis ou menos que ocupa o mesmo que a súa parte aérea, é dicir, a parte das follas. Non é exactamente tal cual, pero sí que é verdade que en función de como medre, tamén na parte superior tamén van medrar na súa parte inferior. Según os cultivos, o que falábamos antes, a mesma norma de que o tamaño ou o espazo que necesitan ao seu arredor tamén se pode aplicar polo espazo que necesitan en profundidade polas súas raíces. Por eso, cando falábamos antes que as leitugas, as espinacas, a rúcula, etc., necesitaban pouquiño espazo ao seu arredor, tamén o necesitan pouquiño de profundidade. Por eso, con macetiñas pequenas, de 20 ou 30 centímetros, por exemplo, unha macetiña deste tamaño, non moito máis grande, podemos plantar unha leituga e isto ocupa en casi calquer sitio, mesmamente nun alféizar dunha ventana. Que pasa? Se estamos falando de tipo tomate, pemento, xa temos que falar de profundidades moito máis grandes, é dicir, xa falamos de macetas con moita máis profundidade, normalmente, 30 a 40 centímetros.
Aí sí que é verdade que xa necesitamos un balcón ou unha terraza onde poñelas, vale? E se estamos falando en terreo, o ideal é deixar un espazo aproximadamente de medio metro entre unhas e outras para que elas mismas, sobre todo polo sol, ou se non é polo sol, pola chuvia, se ventilen e, sobre todo, evitar o problema de fungos. Como decía fai un momentiño, temos que pensar nas nosas macetas, non? Entón, que pasa? Temos que sempre comprar? Non, non fai falta comprar. Estamos facendo un horto ecolóxico. Polo tanto, unha das pautas importantes é reutilizar e reciclar o que temos pola nosa casa. Sí que é verdade que podemos comprar recipientes de moitos materiais, de barro, de pedra, madeira, metal, plástico, etc. Unha consideración que hai que ter en conta, que moitas veces non nos damos conta, e é sobre todo, primeiro, polo que pesan, se falamos de macetas de barro ou de pedra, e outra cuestión é, por exemplo, as macetas de plástico ou as macetas de metal son lixeiras, resistentes, pero teñen unha consecuencia, e é que, sobre todo no verán, se dá o sol, o que provoca é que se quezan moito as raíces, porque digamos que é un material que non é illante, polo tanto, ese calor que absorbe durante todo o día pode ser perxudicial para as raíces da planta, e en sí para a planta, provocándolle a veces queimaduras ou simplemente un esgotamento da auga, provocando máis evaporación. Por eso sempre é interesante utilizar materiales que sexan permeables, como pode ser o barro ou a madeira. Se o que queremos é reutilizar botellas de auga ou envases de yogur, os envases de yogur normalmente utilizanse para facer os semilleiros, pero se queremos utilizar as botellas de auga grandes ou mesmamente as pequenas para facer os nosos recipientes, temos que asegurarnos de perforalos un pouco para que, digamos, respire e sexa, non facéndolle uns buratos moi grandes, porque senón perderíamos moita terra ou auga, pero, sobre todo o regar, pero sí que é verdade, máis que nada, o sea, pequeniños buratos máis que nada para que evitar ese quecemento, vale? Haxa esa ventilación. Que necesitamos? Non fai falta grandes ferramentas, con unha pequena pá, e desta xa é bastante grande, non fai falta gastarnos cartos, porque a veces simplemente cunha pequeniña cheganos para facer certos cultivos. Ás veces, se temos mesas de cultivo, incluso tamén un pequeno sachiño, non fai falta grandes cousas, isto non é caro. Son as poucas ferramentas que poderíamos necesitar para o cultivo nos nosos hortos, vale? Sobre urbanos. Se xa estamos falando de hortos en terreo, pois sí que é verdade que aí necesitaremos algo un pouquiño máis profesional, non? Un sacho, unha azada, un rastrillo un pouquiño máis grande, todo elo para facer os surcos, meter o abono de fondo, etc. Pero sin grandes instrumentos, é dicir, non fai falta comprar maquinaria, vale? Se estamos falando dunha pequena extensión, se falamos moita superficie, pois aí xa non é un horto urbano, senón xa é unha horta casi profesional, non? Non sería de autoconsumo. Despois hai que ter en conta o sustrato que vamos a meter, por exemplo, nas macetas, porque o do solo é o que temos, non temos máis que facerlle, podémolo mellorar. Pero cando facemos para nós na nosa casa, no balcón ou na terraza, etc., para meter nas macetas, temos que elixir un sustrato adecuado, que falaremos del, vale? E os abonos, porque hai sustratos que xa traen o abono incorporado ou témolo que aportar nós. Que plantas vamos a utilizar, vale? Sementes, teremos que mirar se as compramos, se as facemos nós, e despois que sistema de riego vamos a utilizar, que xa falaremos del. En principio, eso é o que necesitaríamos, fácil, non ten moito máis historia que un recipiente, unha pequena ferramenta para facer un burato ou escaravellar un pouquiño de terra, as sementes, lógicamente, ou as plantas, e ter algo con que regar.
Temos que planificar o noso horto, que, aínda que non estemos falando de unha superficie nun terreo, porque aí sí que, digamos, pois podemos dividir o noso terreo en follas de cultivo, digamos, pois aquí planto unhas cebolas, ali planto unhas zanahorias, ali planto as leitugas, os tomates, etc. O importante é sempre, o que vos falaba da produción ecolóxica, diversificar, é dicir, mezclar ou asociar, que é o que eu me quero referir, os cultivos, de forma que entre eles teñan unha repercusión beneficiosa, é dicir, teñan unha simbiosis positiva, ou ben non se perxudiquen, pois se dean sombra, ou sexan moi competitivos entre eles, etc. Estamos falando do terreo ou estamos falando dunhas macetas grandes ou mesas de cultivo, é dicir, temos que saber o que queremos poñer. Por exemplo, eu, se teño unha mesa de cultivo grande, eu podo poñer uns tomates e podo poñer unhas leitugas ou incluso uns amorodos, porque non van ser competencia con eles. Vale? É dicir, no momento en que vai estar lista para comer a leituga antes de que o propio tomate este producindo. Por lo tanto, ese espazo que queda a veces baleiro entre medias son cosas que temos que ter en conta e planificar e dicir, pois mira, nesto podo aproveitar e poñer, pois eso, unha simple leituga. Outra cuestión é o beneficio positivo que se fan entre elas, sobre todo falando relacionado coas plagas e coas enfermedades. Moitas veces non nos damos de conta, pero antiguamente xa se facía e hoxe en día seguese facendo, e que os nosos avós moitas cousas eran moi sabios. Ya, por exemplo, o tomate xunto cunha albahaca, evítalle que se lle aparezca o pulgón, ou incluso lle dá maior sabor. Moitas veces a típica ensalada con tomate e mozzarella sempre leva algo de albahaca, non é só polo feito do sabor que lle dea, sino porque incluso no propio cultivo é importante para o tomate, eso. Por exemplo, a cebola ou o allo coas cenorias, a cebola e o allo impide sobre todo que lle afecten certas plagas as cenorias, vale? Entón, todo ese tipo de cousiñas son as que temos que ter presentes a hora de programar ou planificar, mellor dito, o noso horto. Hai multitud de asociacións, vale? O que non se debería nunca asociar, por exemplo, son as cebolas ou os allos coas leguminosas, é dicir, cos chícharos ou coas fabas. Por que? Porque digamos que esas leguminosas, os chícharos, ou, por exemplo, os chícharos ou as fabas, asimilan o nitróxeno, digamos, gracias a o nitróxeno atmosférico, asimilano por, digamos, uns rizomas que teñen dentro das súas raíces, e digamos que a cebola e o allo inhiben eso, por lo tanto sería perxudicial para elas, vale? Entonces, non todo se pode poñer ao lado de todo, o sea, me refiero, todo se pode asociar, pero hai algunhas cousas que é mellor evitalas. Empezaremos co substrato. A terra, se estamos nun terreo, non temos moito que facerlle, e o que temos é como moito podemos labrala, abonala de fondo, etc., para mellorar a disponibilidade dos seus nutrientes. Pero cando estamos falando das nosas macetas en balcóns, o que temos que ter en conta é que non se pode utilizar, por exemplo, o substrato que se compra para as plantas ornamentais, para as flores. As plantas hortícolas teñen unha serie de necesidades, e por eso é polo que hai substratos específicos para eles, vale? Que pasa? O punto básico é que teña que ser un substrato que sexa esponxoso, non pode ser que este moi apelmazado. Podemos encontrar de todo tipo, substrato que xa veña feito, que normalmente traen unha turba, fibra de coco e algo de adubo, vale?
que se non estamos moi expertos é o ideal para ir empezando, é dicir, xa compralo todo feito. Despois podemos comprar por separado, pois, por exemplo, a fibra de coco e o humus de miñoca e mezclalo. Por exemplo, a composición, a mezcla idónea sería, pois, máis ou menos, un 60% de fibra de coco e un 40% de humus de miñoca. E se xa somos unhos super expertos, o mellor é utilizar o que é a fibra de coco, vale, nun 50%, un 40% de o compost de miñoca e un 10% de vermiculita. E diredesme, e que é a vermiculita? Non sei se algunha vez vos fixástedes nos substratos que se compran, que traen como unhas partículas blanquecinas dentro do substrato. Esas partículas blanquecinas é o que é a vermiculita, que non é máis que un composto que o que fai é captar auga, vale? Mantén o terreo húmedo e vai liberando a humedade que ten dentro, digamos, pouquiño a pouco, vale? Por tanto, eso sería a composición ideal, digamos, do noso substrato, 50% de fibra de coco, 40% de humus ou compost de miñoca e un 10% de vermiculita. E no caso de que queiramos, xa fixemos a nosa plantación, xa tuvemos os nosos primeiros cultivos e tal, e dixemos, e ora que facemos con esta terra? Pois non se tira, vale, non se reemplaza, se elimina. Esa terra pode se reutilizar, ese substrato, mellor dito, pode se reutilizar. Que pasa? Temos que abonalo. Por que? Porque xa pasou un cultivo por encima dela e, polo tanto, necesita, perdeu todos os nutrientes e necesita que se lle aporten. De aí que normalmente se mesture pois, un pouco, un 60%, isto xa un pouco aproximado, vale? É simplemente para que vos fagades unha idea. Un 60% por dese substrato reciclado e o 40% ten que ser un adubo, pois o humus de miñoca ou calquera outro que xa veremos máis adiante. Pero o que ten que ter claro é que non se pode utilizar a terra que se utiliza para as plantas ornamentais para as plantas de cultivo hortícola. E outra cousa que nadie se dá conta, é que de repente temos o balcón e dices, vou encher o balcón de plantas. Compro tiestos, algúns de barro, porque, bueno, pois mira, vou comprar os tiestos as macetas de barro porque son moito millores, porque respiran, etc, etc, etc. Que pasa? Esas macetas pesan, e se a maiores lle metemos substrato, máis todo o que acarrea o tema da planta, etc, etc, eso pesa. E as nosas terrazas e os nosos balcóns están preparados para suportar un peso. Non podemos á lixeira, de repente, encher aquelo, vale, de mesas de cultivo, de macetas e tal, porque pode provocar algún problema estructural. Xa sei que é un pouco exagerado porque sempre está mallorado, pero ollo con eso. E igual que as barandas dos balcóns, que a veces hai macetas que xa veñen preparadas para colocar nelas, etc., pois ter moito cuidadiño con eso, aparte de que, mellor, se é unha zona que o mellor pode dar moito aire, poden caírnos e provocar algún accidente grave. Vale, eso pode ocorrer, non pode ocorrer, non vou poñer tantas macetas, isto non se me vai ir o edificio abaixo, digamos, vale? Que pasa? Hai que ter en conta cando regamos, e que a auga escorre, porque é moi, moi, moi importante que as nosas macetas estén perforadas. Entonces, nós, se regamos, sempre vai perder unha pouca de auga a maceta, e, polo tanto, vai escorrer pola terraza, polo balcón, etc. Ollo con esos pequenos detalles, a ver se o veciño de abaixo lle pode afectar. Son tonterías, pero son cousas que temos que ter en conta, vale? Como connotación, hoxe en día, bueno, xa se poden comprar con moita facilidade e os prezos soen ser moi parecidos, o ideal, pois, sempre é elixir un substrato que sexa ecolóxico ou un abono que sexa ecolóxico, vale? Xa de compralo, digamos, compralo ben, pero xa a maioría deles veñen enfocados para o tema de facer hortos urbanos ecolóxicos. Podero ver en calquer tenda, mesmamente en algúns supermercados xa os hai. O dito, sempre falamos un pouquiño do tema das macetas e tal, e das mesas de cultivo, o que é o balcón.
porque, entre comillas, é un pouco o máis complexo ou simplemente o que máis temos a man no día a día nunha cidade. Se temos a gran sorte de dispoñer dun pequeno terreo, pois o importante é labralo de forma que quede o solo o máis solto posible. Nada de desmenuzalo moitísimo, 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 é dicir, porque queden terróns non é un problema, vale? Non vai supoñer un impedimento para a xerminación das plantas. Si o impedirían as pedras, pero que queden algúns terrós, etc., eso non é problemático. Desfacer moito o terreo provoca sobre todo que haxa máis escorrentía, que se fagan que cando chova ou cando se regue, se faga mellor algunha costra na parte superficial do terreno e provoque máis unha asfixia ou incluso que non penetre ben a auga. Pensamos que porque a terra este moito máis desfeita, sexa mellor, eso non é así. Si que é verdad que non vas ter uns terros gigantescos porque sería imposible de traballala, pero evitar desmenuzala. Sempre fago a mesma comparación. Moitas veces a xente que ten as grandes superficies, cando utilizan os tractores, ás veces meten o que é unha fresa, unha máquina que desmenuza por rotación todo o terreo. É moi ben para certos cultivos, pero para a maioría é o que provoca, é o que vos digo, maior asfixia das raíces, maior pérdida de nutrientes, maior evaporación, os microorganismos ou a biodiversidade, digamos, que hai nese terreo pérdese ou debilítase, entonces sempre é mellor de menos que de máis. Acordaivos do que dixen ao principio, e que unha das principales bases da produción ecolóxica é un mínimo laboreo. Hai que coñecer como é o noso solo cando estamos falando dun terreo. Se é moi areoso, se é moi arxiloso, é dicir, eso normalmente collemos un pouquiño de terra e intentamos facer unha bola. Se esa bola se nos desfai entre as maos, quere dicir que o terreo é moi areoso, é dicir, trabállase estupendamente, pero digamos que é moi pobre en nutrientes normalmente. E, ademais, digamos que non almacena case auga, porque filtrase toda. De eso a nós non nos interesa. Normalmente correxiríase con máis abono ou máis que abono con compós. Se falamos de o que dicía, se cando facemos esa bola se nos fai unha boliña perfecta, non se nos desfai, queda pegadiña, como se fixéramos unha bola de plastilina, digámoslo así, digamos que temos un solo máis tirando a arxiloso. Que pasa? Sí que é verdade que ten maior capacidade de almacenamento de nutrientes, pero cando se seca temos o problema de que pode provocar que se asfixen as raíces ou que as plantas medren moito máis despacio. Todo eso vámoslo solucionando por un lado ou por outro, sobre todo engadindo o compós, humus ou esterco se tuveramos disponibilidade del. A cuestión é preparar o noso terreo para que as plantas estén o máis cómodas posibles. Vale, o tema dos abonos. Temos a nosa terra, temos tanto nas macetas como no terreo, temos todo preparado ou medianamente preparado. Temos que abonar. As plantas viven, sobre todo, pola auga e polos nutrientes do solo. Casi todas necesitan o mismo, que é o nitrógeno, o fósforo e o potasio. Despois hai outros micronutrientes que absorben do terreo, pero principalmente, de feito, casi todos os abonos, tanto comerciais como os propios abonos que encontramos nas casas, como facemos o compós, ou se temos animais, etc., teñen unha base alta de nitrógeno, fósforo e potasio. O importante tamén é o CO2, o oxígeno e, por suposto, a auga, é do que en sí viven as plantas. Vale? Pero temos que coñecer que tipos de abonos podemos utilizar e como utilizalos. Primeiramente temos o compós, que está, de feito, hoxe en día está bastante de moda, é fácil de utilizar porque moitas veces, moi fácil de facer, porque simplemente utilizando un pouquiño de terra, os restos de comida que temos na nosa casa vaise facendo pouquiño a pouco. De feito, hai en algúns sitios nos que incluso hai xa contenedores para poder botar os restos de comida para que se poidan ir facendo compós. Isto é algo que está á orden do día. É bastante interesante
porque favorece a textura do terreo ao mesmo tempo que lle aporta os nutrientes. Despois temos o humus de miñoca, que levo falando del desde que cando empecé a falar do tema do substrato, pero o humus de miñoca non é máis que un compost que a súa degradación, neste caso, pois a fan as miñocas. É un pouquiño máis rápida, digamos que ten maior capacidade de mellorar o solo. E despois encontrámonos co esterco. Isto normalmente utilizarémoslo se estamos falando de terreo, porque non vamos meter esterco nas nosas macetas, sería un pouco extraño. Que pasa? Se temos a nosa parceliña, dispoñemos de que alguén nos dé un pouquiño de esterco, ollo con que tipo de esterco, ou mellor dito, de que animal proveña ou en que estado se encontre, porque a veces, en vez de favorecer o terreo, podémoslo fastidiar, digamos que podemos provocar que incluso as nosas plantas se queimen, que é como se dice coloquialmente en moitos casos. Por que? Digamos que o mellor abono en sí para unha horta é o abono de cabalo. Que pasa? Non é fácil encontralo. Normalmente é moito máis sinxelo encontrar un abono de pita ou de ovella ou de vaca, máis que nada porque son os típicos animais que hai nas casas. O abono de vaca ten un alto contido de nitróxeno, fósforo, potasio, é bastante equilibrado, está bastante ben. E pódese botar casi pouco despois de sacar. Que pasa co abono de pita e co abono de ovella? Son moi altos en nitróxeno, e se non se compostan e le pasan durante unhos meses despois de retiralo compostando, poden provocar o efecto contrario no noso terreo, porque provocan unha maior acidez e influye no desarrollo das nosas plantas. É dicir, por que se dice que as queima? Porque ao final o que provoca é que esa acidez non deixa medrar as plantas porque acidifica o solo. E que provoca? As nosas plantas normalmente medran en situacións, aunque non estamos aquí para andar valorando o pH dun solo, etc., pero sí que as plantas necesitan un pH máis ou menos neutro para o seu crecemento, normalmente entre 6 e 7. Se somos moi expertos, podemos mirar un pouquiño pH disolvendo un pouquiño de terra, aunque non é moi verídico, un pouquiño de terra en auga e cunhas pequenas tiras que hai, por exemplo, que se compran na farmacia, podemos ver cal é o pH do noso terreno. Non é que sexa moi fiable, pero podenos dar unha orientación. Por lo tanto, todo o que falaba deses abonos que non foron compostados se acidifican o noso solo, estamos facendo o efecto contrario. En vez de nutrir, estamos perxudicando as nosas plantas. E por último, pois temos os formulados. Hoxe en día podemos encontrar abonos xa formulados, ecolóxicos, sen problema ningún. Antiguamente sí que era un pouco máis complexo, pero ahora mesmo casi en calquer tenda podemos encontrar para as nosas plantas abonos ecolóxicos tanto en formato sólido como se foran pequenos pellets ou ben en formato líquido que, por exemplo, para os nosos cultivos en macetas é moito máis sinxelo de utilizar. Evidentemente, non todas as plantas teñen a mesma exixencia con respecto aos nutrientes. Por un lado, temos as que máis exixencia teñen, que son as acelgas, as alcachofas, o apio, cabaciña, que poño por aí espárragos, amorodos, son plantas que teñen bastante necesidades nutricionais. Despois, hai nas que, nin fu nin fa, dito de alguna maneira, que o allo, a berenxena, a cebola, a leituga, son que máis ou menos que estén ben abonados, e hai outros que lles dá, non é que lles dé igual, pero que resisten bastante ben e medran bastante ben en terreos que ao mellor non están moi ben abonados. E xa vos explicarei a importancia de saber isto, como poden ser as carolos, chícharos, as xudías e as lentellas. Se vos fixades, aí aparece, por exemplo, o chícharo, a xudía, ou tamén poderíamos incluir o que é a fava. Se vos recordades o que dixen antes, estas plantas, que eran o que chamaba eu como leguminosas, son as que, digamos, asimilan o nitróxeno atmosférico, que, de feito, é unha das nutrientes que favorece o crecemento vegetativo, é dicir, da planta en sí. Por eso, poden resistir ben, ou medran bastante ben en un terreo pobre, digamos, porque elas mesmas collen os nutrientes da atmosfera.
Por que é importante coñecer isto? Pola rotación dos cultivos. É dicir, esteamos no noso terreo, esteamos no nosos balcón, ca nosa mesa de cultivo, é importante coñecer que plantas podemos quitar, que plantas vamos a quitar para poñer outras posteriormente. É dicir, eu sei que as plantas que teñen máis requerimientos van ir primeiro, é dicir, eu, se na miña mesa de cultivo ou no meu terreo vou plantar primeiro pois unha berenjena, un tomate, unha col, un porro, que son cultivos que necesitan moitos nutrientes, sei que posteriormente todo o que veña despois teñen que ser menos exixentes, a non ser que volvamos a abonar, volvamos a remover e volvamos a facer todo o proceso. O que non podemos é, por exemplo, cultivar un allo ou unha remolacha e despois poñer un tomate. Por que? Porque xa previamente houve un cultivo que absorbeu ou estuvo absorbendo os nutrientes do solo e se nós non volvemos a aportar máis nutrientes, o tomate, por exemplo, vai non pasar mal. Por iso é importante coñecer unha progresión e as necesidades dos nosos cultivos para saber como temos que proceder a hora de facer as nosas rotacións. Outra cuestión que hai que ter moi en conta nas rotacións de cultivos é que a norma técnica, que é moito máis fácil de recordar que todo isto de si ten máis necesidades e menos, etc., é sempre rotar cultivos de folla con cultivos de raíz, de aproveitamento de raíz, con cultivos de folla, leitugas, rúcula, etc. Cultivos de raíz, cenorias, cebola, etc. Cultivos de froito, digamos, por exemplo, o que é o tomate, o pemento, hai que intentar rotar eses cultivos porque cada parte comestible, vámoslo decir así, cada un ten unhas necesidades diferentes. Por eso, se nos acordamos de que donde houve un cultivo de raíz, despois non teño por que volver poñer outro cultivo de raíz, sino que teño que poñer un cultivo de folla ou un cultivo de froito, pois xa nos chega. Non fai falta a veces volverse todo de saber, a ver, que a berenxena necesitaba máis abono que, por exemplo, que unha leituga. Non, moitas veces é, para ir empezando, acordarnos desa regla. Alternar según o aproveitamento que se faga da planta. Moi ben, temos o noso terreo preparado, agora temos que sementar. E para iso necesitamos sementes ou plantas. Podemos facelas nós, coller as nosas propias sementes, podemos compralas, ou podemos comprar as plantas, podemos facer moitas cousas en función do tempo que teñamos ou de como nos hayamos planificado. Ao principio, como digo eu, sempre nos vai coller o touro, de que vamos a acordarnos de sementar cando xa pasou o tempo, porque pásanos a todos. Entón, aí non nos quedará outra máis que ás veces comprar o que son as plantiñas xa feitas ou comprar unha semente ou comprar a semente para xa facer a nosa plantación, digamos, como pode ser as cenorias que se plantan, non se trasplantan, vale? Xa explicarei por qué. Entón, aí témolo fácil, no mercado hai absolutamente de todo, hai sementes certificadas ecolóxicas, hai incluso planta de horta certificada ecolóxica se queremos comprar dese tipo, estamos facendo unha produción ecolóxica, aunque sexa no noso balcón. O que temos que ter claro é que o complicado que é obter as nosas propias sementes. Que pasa? Cando dicimos, compro un tomate no supermercado ou na praza, etc., e digo, este tomate é tan bon que lle vou coller as sementes. Vale. Hai unha cousa que temos que ter clara. Primeiro, hai cultivos que son modificados, que son híbridos, que esas sementes non se poden volver germinar, cousa que non sabemos cando compramos o que é a froita. Tamén outra cuestión, normalmente o tomate, para extraerlle o tomate ou calquer cultivo, ten que madurar, digamos, na planta hasta a súa última fase, para que as sementes estén
o máis maduras posibles e xerminen ben. Normalmente, cando compramos nun supermercado, moitas veces eses tomates, ou falo de tomates como de calquer outro produto, normalmente maduran ou terminan a súa maduración en cámara. De aí que tampouco mellor teñamos unhas sementes moi viables. Por elo, é moi importante o mellor o primeiro compralas e despois, unha vez que van medrando e vamos tendo os nosos cultivos, ir elexindo aquelas plantas e aqueles froitos que máis diremos, pois mira que tomate máis bon, pois vou deixar para semente, pois queda na planta, mentre se van comendo o resto, quedan na planta hasta que xa están moi maduros e colles e quitan as sementes. Ou, por exemplo, un pemento. Os pementos todos se poñen vermellos unha vez que chegan a súa maduración. Sexan, por exemplo, os pementos de padrón. Os pementos de padrón, se os deixas moito tempo na planta, acabanse poñendo vermellos. É dicir, cando está vermello é cando hai que collelo e para obterlle as sementes. Mellor non comelo, que xa vos digo eu que pica o demo. A non ser que querades unha guindilla. Por tanto, que quede moi claro que sempre ao principio, pois o mellor é máis recomendable comprar a semente ou as plántulas, e según vayamos collendo experiencia, pois ir sacándolle, digamos, as sementes aos nosos cultivos. A leituga ou a cebola espiga, dando unha flor, da cal se quitan as sementes, etc. Vale, un pouquiño de paciencia sempre. Que faremos cas sementes unha vez que as temos? Pois o primeiro, según cal sexa o cultivo, pois poñerémolo, por exemplo, nunhos alveolos, nunhas bandexiñas nas que están perforadas e nas que iremos metendo o noso sustrato. Que pasa? Encheremos de sustrato, están perforadas para que si non teñan que non se encharquen, que o maior problema o maior enemigo, mellor dito, da germinación das sementes, e poñeremos, non vayamos a ser rácanos, poñeremos 2 ou 3 sementes en cada alveolo. Para que? Para despois, unha vez que germinen, aquelas plantas que son máis débiles, as que naceron, retirarémolas e deixaremos a que este máis forte e deixaremos pois medrar a planta. Neste caso pois é un tomate e cando alcance pois evidentemente unha altura un poquinho máis grande, será trasplantado con cuidadiño, sempre co cepellón do alveolo, e meterémolo nunha maceta moito máis grande e deixarémolo aí. Se queremos trasplantalo para un terreo, a miña recomendación é dese alveolo pasalo a unha maceta un pouquiño máis ou menos grande, non moito, e despois incluso pasalo para outra máis grande, antes de pasalo ao terreo. Depende do clima que teñamos, ou se se vai plantar nun invernadeiro ou non. Todo vai depender das condicións nas que vai estar. A cuestión é que sufra o menos estrés posible. Canto máis, se o trasplantamos dun alveolo directamente ao terreo, provocamos tanto estrés á planta porque ainda non ten desarrollado o sistema radicular o suficiente e non medrará e quedarase pequeno, incluso morrerá. Por iso é mellor ir pouquiño a pouco, se temos tempo e espacio para telo, e antes de pasar ao terreo. E se estamos no noso balcón, pasaremos dun alveolo a unha maceta xa bastante grandiña, podemos poñer unha botella das grandes destas de auga para facer un efecto invernadero ao principio, despois, cando xa este ben bastante forte, quitala e a botella e que siga medrando. Podemos poñer un tutor ou se é dos que pode caerse, por exemplo, os tomates cherry tenden a medrar bastante, pero o que provoca é que medran sobre todo en torno a un tutor, vale? Poñémoslle un pauciño de bambú ou calquera outra cousa que nos sirva e a partir de aí pois teremos o noso tomate. Pero ollo co tema de irlos trasplantando de forma moi agresiva. Unha vez que temos as sementes, o terreo, o sustrato debe estar máis ou menos húmedo, e a hora de regalo sempre utilizar un pulverizador. Nunca utilizar unha regadeira, nin botarlle cun vaso ou facer cousas así dese estilo. Porque a semente, hasta que non germina suficientemente, non está arraigada no terreno e, polo tanto, podemos mover esa capa onde a sementamos e
provocando que non germine. Por eso sempre ben ter un pulverizador da mão e regar e manter húmedo, non regar dito así desa maneira, manter húmedo o terreno co pulverizador. Non danaremos a parte superficial, non removeremos o terreno e eso beneficiará para que a semente germine. Teremos normalmente dentro da casa cunha temperatura bastante boa, que dentro da casa non andamos pasando frío, preferiblemente cando está para germinar, e unha vez que xa están sin macetiñas pasámolas po balcón ou pa zona máis exterior. A profundidade na que sementemos vai depender da semente, o tamaño da semente. Canto máis grande, máis profundo se pon, non ten maior misterio. Normalmente dícese que é 3 veces o tamaño da semente a profundidade que se ten que meter. Mais ou menos que quede ben cuberta, non moi profunda, se é moi pequeniña, non moi profunda, pensade que ten que germinar e salir a planta para fora, é dicir, é un pouco por de ollo, basicamente. Si que é verdade que non nos podemos desesperar, vale? Porque hai plantas que tardan en germinar unhas máis que a outras, por exemplo, o tomate ou a cenoria tardan o demo de días, case a veces un mes, é dicir, o mellor 18 ou 20 días, e hai outras que en 5 días témolas germinadas, como por exemplo poden ser a leituga, vale? Perdón, creo que dixen o tomate e o pimento, que tarda máis. Ben, o que falaba, hai unha cousa que temos que fixarnos cando germinan. Se as plantas germinan como fíos, demasiado, como se foran fiiños, hai que ter cuidadiño, porque eso quere dicir que non está con moita, que non lle chega ben a luz, vale? É dicir, ao final, eso provocaría que as plantas sexan moi débiles, porque intentaron medrar para conseguir a luz e non se centraron en desarrollar as súas raíces, vale? Polo tanto, hai que sempre procurar telas nunha zona bastante luminosa e se vemos que están afiando moito, pois acercalos máis a unha ventana ou que seña. Cando falamos para facer un trasplante correcto, o que xa vos viña dicindo, é importante que, sobre todo, onde este na maceta ou no terreo, engadir abono no fondo, sustrato ou incluso compós, e, sobre todo, quitarlle certas folliñas, como pode ser, no caso, por exemplo, o que le chaman os cotiledóns, aunque neste tomate xa é bastante grande, estas dúas folliñas de abaixo podense eliminar, vale? Que son coas que nace o tomate ao principio de todo, quítanse e, sobre todo, para que se centre en medrar o tomate en sí. Procurar sempre trasplantar o cepellón nunha raíz desnuda, porque sufrirá moito menos a planta. Un truco, por exemplo, que ao mellor o tedes visto facer a xente, cando trasplanta cebolas ou allos, cortanlle un cachiño na parte de arriba, cortanlle a planta, antes de poñela no terreo. Todo ten a súa explicación, todo está estudiado, o que pasa que a veces a xente faino porque o de toda a vida se fixo e non sabe por qué. E iso é por un tema de que, por exemplo, sobre todo a cebola garda moita auga en sí, no que é o bulbo, aunque sexa pequeniño cando está nacendo, cando se trasplanta. Que pasa? Faise por un feito de que esa auga, se a planta está inteira, vaise evaporar, vaina perder con maior facilidade. Se cortamos parte do que é a rama, a cebola, toda esa auga vaise concentrar, vaina manter no bulbo e para prender, digamos, no terreo, para que arraigue no terreo, esa auga e eses nutrientes que ao mesmo tempo ten no seu bulbo vanlle favorecer que este moito máis forte e tire máis para arriba. Por eso se fai simplemente. O rego. Nada, pois o rego é sinxelo, simplemente botar auga evitando sempre as follas das plantas, procurar nunca non regar a parte aérea das plantas e, sobre todo, por exemplo, nos casos dos pimentos e principalmente nos de padrón, nunca jamás regalos que se lle mollen as follas, porque senón ao final picarán todos, por exemplo. Se queredes comer pimentos de padrón e que non vos piquen todos, non lle reguedes a parte de arriba. Pero eso con todo, máis que nada para evitar que se pudran o que é o cuello das plantas e tal, sempre intentar nunca encharcar moito o que é o solo.
Podemos utilizar moitos sistemas de riego. Se estamos no terreo, evidentemente, o mellor é o microaspersión, pois, por exemplo, po principio, cando están nacendo, por exemplo, as zanorias ou tal, porque son os semilleiros, digamos, que a veces se fan no terreo, e senón por goteo. Evitar sempre regar así con mangueira, porque ao final o que estamos provocando é que haxa unha proliferación de malas ervas que despois vamos ter que sacar. Entón, é mellor sempre regar no punto no que se quere. Cando estamos na casa, pois cunha regadeira, perforando unha botella, e despois algún truco, que estes son moi simpáticos, e que a veces se temos macetas, este tipo de sistemas, e iso que este é moi simpático porque ten forma de seta, esta parte de abaixo é de, como se dice, de arxila, vale? É dicir, é moi porosa, métese auga dentro, e vai liberando humedad durante todo o tempo hasta que se agota a auga interior. É bastante beneficiosa para as plantas porque despreocupaste de andar regando nelas. Este é o sistema que podes comprar, se o queres facer de forma máis grande, pois cunha maceta de barro, vale? E tapando o burato que ten no fondo, fai o mesmo efecto, porque o barro é poroso e toda a humedad que se genera ao redor distribúese e as plantas aproveitana. E senón, pois, perforando, como xa dixen, perforando unha botella, ou para regar nunca a chorro, porque remover moito o terreo non é beneficioso. Vale? Evidentemente, hai plantas que son máis exixentes que outras en auga, sobre todo as que son máis exixentes son as plantas que se consumen as follas, leituga, rúcula, espinaca, etc. E as menos exixentes, sobre todo, pois son, por exemplo, as aromáticas, resisten máis o que é o tema da sequía, e, por exemplo, as cebolas e os allos tampouco son plantas que necesitan moita auga. O que temos que ter, sobre todo, importante é cando estamos no verán, procurar regar cara ao final da tarde, e se estuéramos no outono, regar pola mañán. Máis que nada polas horas de sol e polo calor, vale? Porque eso son complicadas. Máis que nada para evitar a evaporación e incluso esa agua que se evapora, se regamos a mediodía, sempre salpica nas follas, etc. E ao final pode provocar queimaduras. É un pouco o que temos que ter claro en canto a rega. É sempre, nunca encharcar e evitar o máximo posible regar a parte aérea das plantas. E por último, o que son as plagas e as enfermidades, que isto traeranos de cabeza. Mellor no noso balcón non aparecen moitas delas, pero se estamos no terreno, estas son as máis comunes, aunque desto podese facer un tutorial inmenso. Vale, elegín as principales básicas, porque estamos, como quen di, en un curso de iniciación, quero simplemente ensinarvos o que podedes ver casi a simple vista e podedes identificar, como por exemplo son o pulgón, as erugas, os caracoles e as lumigachas, que é o buen nombre, seguro que os conocedes, o que é a formiga, a mosca blanca e a cochinilla. Eso en canto que é un pouco a plaga, e os típicos fungos que todos seguramente algunha vez escoitamos falar, o que é a botritis, o milio e, por exemplo, tamén a roia. Sabedes que se identifican bastante ben, o pulgón non se ve moi ben cando está no seu primeiro estado, que é verde, e claro, camúflase demasiado ben ca planta, e se non nos fixamos, despois, cando se pon en tono negriño, é cando máis nos costa tratalo. E despois, claro, temos que tirar de moitos métodos para eliminalo. Se o pilláramos cando aínda está no seu primeiro estadio, así en tono verde, digamos, por dicilo coloquialmente, é moito máis fácil de eliminar, pero camúflase demasiado ben cas plantas. As erugas todas as conocemos, porque nos comen todo, igual cos caracois e as lumigachas. Todos sabedes o típico remedio de poñerlle a cervexa para que caigan nela, porque lles gusta moito por o olor da levadura. Vale? As formigas, sobre todo o tema do azúcar, e onde hai pulgóns hai formigas, sempre van asociados, porque uns alimentanse do xugo dos outros. Despois están o que é a cochinilla blanca, esa que está aí é a cochinilla algodonosa, que é un tono blanco que se aprecia moi ben nas follas, e a mosca blanca, que non deixa de ser unha mosquiña pequeniña, moi pequeniña, de cor blanco. Vale? Afectalle sobre todo o cultivo da zanahoria, por exemplo.
A diferencia entre estes tres fungos, pois, por exemplo, a botrite, aí nesa imaxe, bueno, apreciase máis ou menos, é que parece, pero non é, como se fora unha podredume, vale? O mildio, por un lado das follas, ten un aspecto blanquecino, así como algodonoso, e por outro lado vese a folla como que está con puntiños amarillos, xusto polo mesmo lado no que estaba o micelio do fungo, e a rolla non deixan de ser como unhos puntiños, unhas boliñas vermellas, vale, ou anaranxadas. Todo isto ten solución, pero estamos facendo un cultivo ecolóxico, polo tanto non podemos tirar, ou non deberíamos, tirar de produtos químicos. Polo tanto, sempre hai cosas que podemos facer na casa ou, por exemplo, podemos comprar. Se non temos moito tempo, non somos moi expertos e ainda estamos nos iniciando nesto, a veces pois, é máis fácil ir comprar algún produto ecolóxico sempre para tratalos, porque hainos de sobra, ou senón facer os nosos preparados. Hai multitud de preparados, o máis conocido, por exemplo, é o de facer o extracto de ortiga ou, por exemplo, de cola de cabalo, que funciona moi ben, por exemplo, para os pulgóns, para a mosca, ácaros, os caraballo de pataca, orugas, etc. É o máis coñecido. Tamén é verdade que a súa eficacia depende moito de como se prepare. E é que, por exemplo, non todas as variedades de ortiga valen, as cantidades e os tempos de fermentación varían, por exemplo, o normal é, por exemplo, 100 gramos de ortiga fresca por cada litro de auga, deixalo macerar mínimo unha semana e con eso pulverizar diluindo en auga, non se pode utilizar directamente. Que pasa? Non funciona? Bueno, é que non me valeu para nada. Mentira, o mellor non funcionou para a plaga, pero sí que, por exemplo, é un bon abono. É un abono excelente para as plantas e, polo tanto, o mellor non acabaches ca plaga, pero si fortaleciches a planta. É dicir, todos estes preparados, igual co extracto de cebola, que vai moi ben para a mosca da zanahoria, se vos fixades, ao principio, cando vos falei das asociacións, falaba do tema de que é interesante poñer as cebolas ou as cenorias, pois o mesmo efecto fai o preparado que se fai para evitar que as pique, digamos. Despois, igual temos o mesmo co extracto de allo, que funciona moi ben, por exemplo, para a botrite, que falábamos antes. Un que non está aí, por exemplo, que o cobre, o caldo bordelés, utilízase moito para tratar o que é o mildio, e, por exemplo, o azufre, que tamén se utiliza para tratar o que é o oidio, que é un fungo que neste caso non estaba aí, pero que tamén é bastante común, parecido, máis ou menos parecido, mellor que a botrite, sí, pero non, vale, pero bueno, ao final no mercado hai absolutamente de todo. Por exemplo, outro que podedes encontrar moi fácil nos tendas nas que vos venden os produtos fitosanitarios ou venden as plantas, nas míticas, ou que sea na típica floristería ou viveiro, etc. Por exemplo, son os extractos de nin ou extracto de Bacillus thuringiensis, que son moi adecuados para temas de pulgón, principalmente polo que máis se usa, polo que é máis efectivo. Pero xa vos digo, todo eso haino e pódese encontrar perfectamente nas tendas ou preparalo un mismo. Por exemplo, unha infusión de menta poleo ten un efecto repelente para as formigas. Moitas veces utilízase non solamente para os cultivos, senón tamén mellor para a casa se temos unha plaga de formigas que nos andan paseando. Vale, é dicir, hai absolutamente de todo, é moito buscar, informarse, que pasa? O importante é coñecer como preparalos e os tempos. Non vai ser perxudicial nunca para a planta, moitas veces o que vai favorecer, pois eso, é fortalecela. E se estamos falando da produción vegetal ecolóxica, como vos dixen ao principio, o interesante é prever isto. Cuidar de mirar as plantas, estar pendiente delas, abonalas, nutrilas o mellor posible para que estén fortes, porque unha praga só se considera praga no momento en que repercute na produción da planta. É dicir,
tú podes ver que teña un pouquiño de milio ou pode haber uns pulgóns nunha zona e tal, pero non se ten por que considerar plaga. O mellor é máis fácil eliminar esa zona retirando esas follas afectadas que tratando a planta. Vale? É dicir, en produción ecolóxica non todo é malo o que nós consideramos como malo, é dicir, ás veces pode repercutir ser beneficioso. Hombre, unha praga ou enfermedade non sempre é beneficiosa, ou nunca, por decir unha maneira, pero, por exemplo, cando falamos de malas ervas, sí que eso de eliminar toda a mala erva que haxa na horta, que era unha horta aí perfecta, preciosa, que sexa de libro, eso non é o máis aconsellable para facer un cultivo ecolóxico, porque esa biodiversidade que vos falaba desde o principio, manter unhos setos nun lado ou unhas pequenas silveiras noutro, se falamos dun terreo, é un sitio no que as plagas se poden acubillar, digamos, e non atacar os vosos cultivos. Se tedes todo limpo e perfecto, dirán, mira que ben, vou a ese tomate que está perfecto, non teño onde meterme, vou aí. É dicir, nin tanto, nin tampouco. Vale? A cuestión é manter sempre un equilibrio. Bueno, espero que vos valera para algo, polo menos para iniciarvos e para que teñades unhas nocións básicas sobre como empezar os cultivos. O importante, sabedes, é saber o que se vai facer, donde, como e cando, as típicas preguntas. Todas as plantas teñen os seus ciclos, pero, bueno, ao final é ir practicando, é unha proba e error, que aquí nadie se nace aprendido, non hai, o que a produción vegetal non é unha ciencia exacta, é dicir, pode ir o cultivo estupendamente, que nos pode vir unha xeada e nos vai todo, entón se nos queima todo. É dicir, non deixedes de facer unha produción hortícola ou intentar producir os vosos produtos na casa, porque xa veredes que é unha satisfacción ver como medran ou como poder coller as vosas leitugas ou tomates na vosa casa. Sin máis.